a música, as proxeccións, as montaxes escénicas non se deben deixar recluídas pois, nun auditorio, nun centro cultural, senón que ten que facerse máis visible en outro tipo de escenarios. E eu creo que é para o que se debe de apostar, non? Se debe de apostar dunha posta en escena da cultura pois de forma chamativa, non sei, como romper moldes. A mí sona algo moi parecido a iso, a romper moldes. As canteiras representan a entidade de Atrio, sobre todo, que é unha parroquia do Porriño, e neste caso estamos na canteira de Vilafría, que está no proceso de rehabilitación, é dicir, despois da extracción de toda o granito rosa, se procede a un recheo por capas, co cal, esta sería unha primeira edición deste festival, nas seguintes anos, nas seguintes edicións do festival, habría máis capas de recheo. É unha forma de dar a coñecer as canteiras de granito rosa do Porriño a un nivel máis lúdico, facer que este particular escenario sexa visionado por todo o mundo. A combinación entre o tradicional e a vangarda, entre poder proxectar nos cortados da canteira da pedra, entre estes artistas que son moi plásticos. Eu creo que esa combinación se nos fixo moi acaída para este entorno da canteira. E que a xente non se despegue do tradicional e que non considere que o tradicional é algo enlatado, algo que xa está todo inventado, por decirlo de alguma maneira, sino que o tradicional sempre pode camiñar, sempre pode progresar, sempre se pode avanzar. Sempre se pode conseguir que se combinen e que sala un moi bo resultado o que é o tradicional, que as novas tecnoloxías, tanto musicais como audiovisuais e das artes escénicas en xeral.